Para valorar a participación ou facer o seguimento da participación do noso alumnado na aula virtual, Moodle proporciona unha serie de informes que reflexan a súa actividade no noso curso. Como podemos ver estes informes? Pois estamos no noso curso, no meu caso en aplicacións web, de segundo do ciclo, imos a usuarios matriculados. Quero consultar, por exemplo, a actividade de Leonor, que é unha alumna boísima, entonces terá moita actividade. Pois estes son os informes, toda a información que como profesora podo consultar. Vou aos rexistros de hoxe e hoxe vexo que non entrou no curso. Normal, porque non temos clase. Se premo en todos os rexistros, vaime dar esta gráfica que mostra todos os días que accedeu a este curso e a súa actividade, é dicir, en función dos elementos do curso que consultou, que se chaman peticións aquí. E aquí en baixo aparece unha relación polo miúdo de cada un dos elementos do curso, vale? Un paquete de contido, unha tarefa que consultou no curso. Así podemos ver todos os días que estuvo no noso curso e tamén que é o que fixo. De acordo? Ademais temos o esquema de informe. Este non o uso moito, é como outro, pero aparece neste formato, de xeito que vexo o elemento do curso e ao lado as visitas. O bo que ten é que se hai tarefas, mostranos as cualificacións. Sen moito detalle, pero amosas. O informe completo mostra as vistas tamén, as visitas que fixo aos elementos, as tarefas, as cualificacións e os comentarios. De feito, cando se emprega, por exemplo, unha rúbrica que non sexa moi grande, aparece primeiro sen cubrir e logo aparece cuberta coa cualificación da alumna, neste caso, e o seu comentario, e tamén se fixemos anotacións no PDF. Este informe é moi completo, pero é moi longo de ver. Para ver a actividade de forma xeral é mellor todos os rexistros. Ben, ademais temos a vista xeral de cualificacións e as cualificacións. A vista xeral de cualificacións é toda a actividade do alumno na aula virtual, non só neste curso, senón en todos os cursos nos que está matriculada. E informe de actividade e as cualificacións si corresponden ás notas obtidas neste curso en particular. Vemos todas as tarefas, as súas notas e o comentario. Non vemos a rúbrica se se emprega, pero si vemos as tarefas, os comentarios e as notas. E aquí, abaixo de todo, veremos a cualificación global que leva no curso. Vale? Estas etiquetas que vemos de primeira avaliación, aplicacións web, son as creadas no libro cualificador. Cando cheguemos a facer o libro cualificador, bueno, pois o que está feito no libro cualificador é o que nos aparece aquí. De acordo? Se non tivésemos etiquetas, aparecería simplemente a relación de tarefas. Ben, por outra banda, se o alumno ten problemas e dime, é que eu non vexo esta información que ti me dis, é que non me chegan as notificacións, teño a posibilidade de acceder como ese usuario para comprobar o que realmente ve no meu curso. O inconveniente, cando accedo como usuario, logo para volver ao meu usuario teño que pechar a sesión e volver a iniciala. Pero imos ver. Acceder como Leonor. Doulle a continuar e isto é o que ve Leonor. Fixadevos que ve moita menos información da que eu tiña, vale? Ve as notificacións, etc. Isto é o que ve a miña alumna. De acordo? Entonces, estas son as ferramentas que podemos empregar para avaliar a participación do noso alumnado na aula virtual. Ánimo e adiante!